¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a este programa, a Espacio Abierto en Televisión de Ferrol. Vamos a hablar hoy de un plan que ya hemos tratado pues en diferentes épocas. Nos estamos refiriendo al plan Ferrol y hoy para analizar la situación de este plan y el futuro de la comarca. De Ferrol, ya que es un plan que afecta a su desarrollo socioeconómico, pues tenemos con nosotros al presidente de la Asociación Impulsora de este plan, del plan Ferrol, Julio Avelleira. Buenas tardes, señora Avelleira, ¿qué tal? Hola, buenas tardes. Bueno, vamos a empezar hablando de un plan que desde la Asociación Impulsora eh, se ha dicho ya en más de una ocasión que no funciona, ¿no? Es un plan que no tiene vida. ¿no? Bueno, ¿en qué se fundamentan esas afirmaciones? Sí. Eh... o fundamental de un plan é ter unha asignación presupuestaria. Se si non hai esa asignación presupuestaria, pois non hai plan. Pero eh, an, na actual situación non hai e as, asignación presupuestaria e nin hai interlocución política. Falta interlocución coa parte máis importante que son a administración da xunta que é a que coordina a que ten a responsabilidade de, de coordinar o plan coas xintas administracións, como é a administración dos distintos ministerios, a administración do Estado, o Ministerio de Industria, Ministerio de Fomento, os que teñen que ver de forma moi importante co contido do plan. E a partir dai, pois pues, tamén as, as administracións, eh, digamos, municipais, os concellos, a administración eh, eh, dos concellos, para ver a aplicación que teña que ver con cada un dos concellos. E nosotros, como moi ben decías, na última valoración que facíamos vai facer aproximadamente ora seis meses, eh? e se isto funcionase, xa tiñamos que estar no relevo do segundo presidente en funcións, como decimos. Seguimos con esta situación, porque nosotros entendemos que, que eh, as partes integrantes, que é fundamental na estrutura de un plan, nosotros sempre defendimos a necesidade de, de conxuntamente empresarios e sindicatos con as distintas administracións despois de alcanzar un acordo facer o seguimiento dese de plan que as propias administracións se comprometeron ante as demandas que durante moito tempo, moitos anos, viñamos a facer en esta comarca empresarios e sindicatos. Moitísimas movilizacións. Bueno, pois desta situación, en este relevo do goberno, dentro do 2008, desde o 2009, a renovación de Xunta que se había comprometido en darlle continuidade a aquel plan, pois, bueno, isto se foi estancando e nos distintos Eh, partidas presupuestarias, non houbo asignación presupuestaria para, para este plan. Por lo tanto, denunciábamos aquela situación que sin, sin esa asignación para os temas importantes, como, el, como decimos, o ferrocarril, en aquel momento o senamento da ría, o, o tema dos polígonos, os setores básicos que era a base, os pilares básicos do, do plan, como é o tema do naval que partíamos de esa diversificación industrial de manter os sectores importantes. Bueno, pois eso non se impulsou, estamos en esa situación. Estamos a entrar en agosto e a situación sigue igual, e esa reunión que, de alguma forma, debíamos manter e Incluso houve contactos eh, con os distintos ministerios, con o Ministerio de Industria e de Fomento para saber cal era a situación, en todo caso, cal era o compromiso político para estas medidas, partindo que sabemos que está detrás a crisis que estamos a padecer, donde estamos a sufrir as consecuencias de forma injusta a maioría da sociedade, en primer lugar, os traballadores. Bueno, pois, eh, tiñamos aquela asociación que era a asociación impulsora do plan Ferrol, pero se non hai plan, non existe esa asociación impulsora, porque non hai que impulsar. Siguen, e demais, sendo cada vez máis grave as necesidades que se contemplaban para poder eh, resolver a crisis eh durante tantos anos pola reconversión, pola esa destrucción de postos de traballo como consecuencia do do naval. Por lo tanto, que facer? Bueno, pois eh, en posiblemente en setembro vamos a continuar facendo valoracións como como sindicatos e como empresarios, exixindo as demandas, tratando de articular o conxunto da sociedade para que estas, eh, para que estas medidas pues, bueno, non desaparezcan antes en esta situación, non, non, nos invada a resignación e digamos que non poida ser. Porque o debate está na clave política eh, no sentido de que, por unha parte, a xunta pretende seguir mantendo o plan con esa ilusión de que está a funcionar, que non é certo, e ao mesmo tempo non conceder ningún tipo, non, non asinar ninguna eh, partida eh, eh, nos presupostos. Por lo tanto, estamos en esta situación que se está a xugar coa imaxen de que está a manter como consecuencia das axudas do Ministerio, que sabemos que estas 47 millóns no seu día nosotros valoramos como moi positivo, e eh, se anuncian a creación de 400 postos de traballo pero un caso tan fundamental que está creado polo Ministerio de Industria para darlle soporte desde ese Ministerio de Industria non desde a Xunta a estas inversións en apoio a iniciativa privada e non fomos nin consultados nin informados, sabemos Que se están a conceder polo que, por, eh, por que dicen os medios de comunicación e eh, con algunha conversación, con o que si sí, manteñen que o director do Plan para darlle a continuidade para aparentar... Que esto tenga toda normalidad. Bueno, señora Beltrán habla de que en el futuro, concretamente en el mes de septiembre, tanto sindicatos como empresarios seguirán reclamando, digamos, eh, pues los contenidos de ese, de ese plan. Pero sin embargo, se puede decir que se hará eh, bajo otra denominación, es decir, ya no bajo la asociación impulsora del plan. Pero se puede decir que esa asociación como tal puede que desaparezca. Como impulsora del plan eh, está claro, ya está desaparecida, está muerto. Eso está muerto porque no tenga parte fundamental o, o... E, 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 o compromiso da xunta e o compromiso dos distintos ministerios. Pero as necesidades existen, o problema existe cada vez máis grave, cada vez eh, máis grave porque o objetivo do plan era, bueno, a través da diversificación industrial, a creación de emprego, non hai que olvidar as dramáticas cifras que temos en esta comarca, máis de 20.000 parados, e que, ademais, sigue crecendo. O grave é que con estas políticas de recortes na que eh, a xunta tan asumido e demás está a explicar e tratar de convencer. Ben, pois este tipo de, de, de reunións, de mecanismos que antes funcionaba despois da reunión dos conselleiros, donde as distintas direccións ven eh, emprego que tuvo unha etapa de formación, ben, eh, a formación de saúde laboral, eh, a potenciación do CICS, que houve unhas eh, algunhas <coughs> reunións, pois todo eso se paralizou e se olvidou. E quería facer unha aclaración que se si no seu día estamos a falar que as axudas iniciaron no 2005, creo recordar, e se habían creado hasta a última referencia que eu coñezco 2010-2011, máis de mil, mil cem postos de traballo como estes que se van a crear que non sabemos si consolidan porque un dos últimos compromisos era que coas axudas do 2010 donde tamén se iban a crear 327 postos de traballo Polos compromisos que as empresas adquiren para percibir esas axudas, a maioría das axudas son para empresas privadas onde ao final o teñen moi difícil na propia situación e ademais eso se prolonga no tempo donde en esta comarca no tempo de hoxe esas axudas xa non poden aplicarse como hai esos anos 2008 ou 2007 donde non estábamos, ainda que se iniciaba non estaba a crisis tan profunda quero dicir con isto que hoxe en día sabía que cuestionar esas axudas porque o que se exixe é a inmediatez desas axudas dese dinheiro público que por exemplo a nosotros nos parece que en vez de seguir invertindo en esa iniciativa privada que se prolonga no tempo, porque se ahora se conceden as axudas, esos proxetos e esos supuestos Eh, eh, posibles e eh, desexables incorporación e creación de posto de traballo non se van a consolidar hasta dentro de tres anos. Pero tiñemos o compromiso de facer un seguimiento, de establecer se iba a comprometer eh, o IGAP, se iba a comprometer a Consellería de Traballo de ter as reunións con esas empresas que perciben as axudas para saber que necesidades de formación iba a ter e impulsalo. Eso tamén se paralizou e non se lle dou eh, continuidade e non hai seguimiento iba a decir que nos parece que había que cuestionarse ante a inmediatez, ante a gravedad do paro que temos, que é o primeiro que hai que abordar pois nos parece que esa axuda pública, esas axudas, en vez de asinarlas en ese período de tempo largo para dar resultados en tres anos, pois había que reflexionar e dar unha nova aplicación como sería fazer esa inversión pública para a financiación do dique de construcción, do dique flotante de construcción que están a exigir en Navante, que como queremos, todos sabemos, están en torno aos 100 millóns de pesetas, se daría ese posto daría durante dous anos eh, aproximadamente eh, traballo a máis de nove900 traballadores da industria complementaria da propia plantilla. Esos son cambios que había que facer e o mellor ese é un dos motivos, porque xa temos manifestado de, de reorientar en esa inversión pública pola inmediatez, para reducir eso, esas cifras de desemprego que temos pola pois inversión pública que ten que xugar o papel importante. Eu temos plantexado, e o mellor, ademais de non querer Eh, manter, estender e eh, comprometer eh, eh, os temas da, da, do plan ferrol, pois mm, se obvia as relacións con a asociación, e eh, máis ao mesmo tempo para non ter que desmentir ou para non ter que eh, eh, confrontar esas distintas propostas coas axudas que se están a dar. Bueno, nesta situación del, del plan ferrol, señora Bellera, parece que hai unha paradoja, porque por unha parte a xunta hace un tempo renovaba ese plan hasta 2013, Pero por outra, desde a Asociación Popular se denuncia, digamos, a falta de de compromiso e de recursos económicos. Bueno, hai claramente unha paradoja, aí parece, ¿non? Si, sí, non, pero hai unha explicación política que xugar durante o tempo que se poida, pois con ese engaño de que se mantén un tema que non existe. E bueno, eu leía e, e, nos medios de comunicación eh o que se destaca das axudas do Plan Ferrol centrado unicamente exclusivamente como un todo. E iso E unha parte que siquiera no plan ferrol figura nas medidas que ten que tomar o plan ferrol, que son medidas sobre o territorio, que son medidas sobre os setores que hai que potenciar, como o do naval, a posta polo eólico, e, e, o biocombustible, o biomassa, o tema do, do porto, a inversión pública, a necesidade de potenciar para a diversificación, o ferrocarril ao porto, todas esas cuestións non entra para nada o tema das axudas que ten unha parte máis pequena que se conceda ás administracións, ás administracións aos concellos, para facer rotondas, accesos, etc. etc Pero a maioría é para, eh, para empresas eh, privadas que o solicitan, que teñen cumplir unhos requisitos, e hai 90 proxetos aproximadamente que van a eh, ter esas subvencións ben para crear un novo proxeto ou ben para ampliálo. Entón, eso, crea unha sensación de que se está atendendo, eso non ten nada que ver, é unha parte importante, pero non é o propio plan. Un plan ten unhas medidas, unha serie de actuacións, tiña Unhas partidas presupostarias E tiña un cronograma en función do tempo, Donde, bueno, pois pues, nas últimas reunións xa non se falaba nin dos tempos nin dos compromisos económicos que había que manter. E todo se quere cubrir coa crisis e non descoñecemos a crisis, pero precisamente un dos problemas que cada vez a situación lamentablemente nos está a, dar a razón no sentido de que así non se eh, eh, nin se corrixe o tema da recesión e nin se crea emprego isto é pola insistencia de dos recortes e como consecuencia dos recortes ben en que non hai quen convenza eh, os ministros nin a Montoro nin a de Guindos de que se pode asinar dunha partida presupuestaria eh, para un dique xos eh, 100 millóns de pesetas que tamais que demostrado a necesidade exemplos, están ponendo unha evidencia bueno, pues a demanda que estamos a ter en reparacións, que eso vai a ocupar diques, que é importante porque dá carga de traballo, pero ao mesmo tempo impide de outro semento de, de artefactos que é necesario ampliar tamén, además da disponibilidade, ampliar a capacidade de, de outro dique. No? Entón, é, é, é calculado é esa imaxen do discurso de que todo está ben, de que se está atendendo sin eh, contemplar a realidade nin os compromisos que no seu día se decían que eran importantes. Se si o sector naval era importante e seguía sendo importante cando se estaba en outra situación ou incluso cando se estaba na oposición, que sempre foi importante, coincidíamos cando se destacaba importancia, bueno, se si o ferrocarril para ter un porto exterior, se si non ten, se si non ten ferrocarril, podráse decir que se ten outras cousas, pero non se ten